Onde está? Ali está. Aí está María Xosé. Boa tarde, dalle un aplauso. Xosé! Que menuda odisea que Que fixeron eles sorpresa, para chegar amigo. aquí, Que tal, Xosé? Ben, Placer. ben. Como estás? Que tal, María? Moi ben. Son o teu fan número 1. Bueno, despois do teu sobrinho. Mira que me falou de ti, mira que me falou maravillas de ti en Suiza, Este sobrinho é moito sobrinho. É moito sobrinho. Sabes que veu adrede, né? Veu adrede Ai, de venía. Suiza. Sí. Ti que pensabas, que levaba aquí toda a semana ou que? Eu pensei que levaba máis tempo. No, pois veu adrede dende Xenebra para traerte hoxe aquí. Pero que este mira, este chega conta-te mentiras, Como mentiras? é verdade, dime de todo. Iso é verdade. Eu coñecino outro día en Xenebra e en 3 minutos que estiven con el contoume polo menos 20 mentiras. Pero como mentira? Vamos a ver, Xosé. A ver, como que mentiras? Claro, vamos a hablar con Xosé tranquilamente. Xosé, ti traballas ali, botas todo o ano ali traballando, non? Pois sí, traballo todo na Eu lanza. cando se chega á porta, Pasa que eu, claro, son así non- moi ferrer. os outros nos conocía, e se ele non chega non veño, Ai, ves porque te trouxo el. Claro, é que non están os tempos como para fiarse de calquera que chega pola porta, María. Aí Por fas eso ben. mesmo, é que non conocía, os outros sí, Dios mío, Agora- non os conocía, Os tempos cambiaron moito, e non Pero ti viña. sabes unha cousa, nós fomos de viaxe a Suiza hai unhas semanas en busca de historias. Quen nos ia decir a nós que íamos descubrir unha historia tan interesante como a que nos vas contar ti hoxe? Ábrelo, A vai ser. historia da túa vida. Dicía eu que como cambiaron os tempos. Agora non pode viaxar un así con calquera. Pero na túa mocidade sí que había máis tranquilidade. A miña mocidade foi dura que traballei moito. E tanto, dixeche antes, María, perdoa, que traballaches moitos anos na mina. Traballei desde 10 anos hasta 19 que casei Con 10 anos comezaste a traballar na mina. na mina. E que facías na mina? Pois chamaban unha canaleta, que era así cerrada, e aquí botábanos terra, Sí? e por aquí tiña un pichiño de auga, e nós con aquela pala, Para Chamaba- cribar, para peneirar todo. para peneirar todo. E o mineral que daba, e a areia marchaba. Vale. E Aí despois nós- falamos da guerra, os tempos da guerra, non? A mina era de wolframio, que era a mina máis importante de toda Europa. Era. Ese E despois mineral traballei- que o levaban para Alemanha, para o exército Sí. nazi, non? E aí empezaches a traballar con cantos anos? 10 anos. 10 anos chamabanle roubeta. Aí quería chegar eu. A roubeta, eso non era traballar, eso era roubar. Viñan vigilantes, os que facían de vigilante, metido jefe ou outro, e corrían atrás de nós, porque nós éramos cativos, rapazes. E nós estábamos lavando, e se cá tínhamos un pouco mineral, un quilo de mineral ou así, e tiñan que deixalo, Claro. porque non nos deixaban tempo de collelo. Claro. E dunha vez, chegou un vigilante, era malo como demo, e chegou a pé de nós, e nós luz, e corremos por un monte arriba, e depois baixamos para baixo, que era un camiño. E unha tía miña, chamábanle Mercedes, colheu unhas pedras no bolsillo, e puse así tras dun balado. Que ti non ollas ao vigilante. E ele viña correndo atrás de nós, con bastón na man, e se nos pillaba, dábanos, para nós corríamos máis que ele. Ele facía así algo de recoste, en baixo había un camiño. A miña tía arruchou-se, e tiña unhas pedras, e tamén lhe acertou pás, aquí na boca, que dan ali os dentes, Carai. que dan ali Pero, os María, dentes. claro, estou me acordando. Lo que estás falando ti, hai películas, unha película galega que se chama Sí. Lobos Sucios, que retrata perfectamente esa realidade, non sei se viche ou non, pero eu supoño que sería a vosa vida, quero dicir, tiñades que roubar certas cousas, non? Por eso chama esa roubeta. Non estábamos no noso terreno. Claro. Non estábamos no terreno de Porque ninguén. vos canto cobrabades? O primeiro salario que tiveche, canto foi? Acordas? Aí a xornal. Sí. Depois fui para o xornal, para o lavadero que chamaban o lavadero central. Pero na mina canto Na cobrabas? mina. Canto cobrabas ao mes? Ou ao xornal, ao día? A xornal do día, pois eu ao mes, cá sacaba 4.000 pesetas, Carai. Saía por día unhas 20 pesetas, 19 pesetas. Iso eran moitos cartos, aquela, non? Aí eran, ao mes. Pero tamén traballaba, De sol a sol.
Mira, trabalhávamos a turnos. Cando era o turno do día, empezaba ás 9 da mañá, ás 6 da tarde. E cando era o da noite, ás 6 da tarde, ás 9 da mañá. Claro, entón era un traballo de 24 horas. De día, como lle chamaches, a laveta ou... Tiña que... E de noite a roubeta. Eran 24 horas de servizo. Nós trabalhávamos depois traballaba de 4 ao xornal, depois estaba a xornal. Pero con tanto... Tiña o turno do día e o turno da noite. Con tanto carto que gañabas na mina, por que deixache a mina polas vacas? Por que cambiache a mina polas vacas? Eu deixei-na, porque depois casei. E que? E non podías casar a seguir na mina? Non, porque eu, onde tiña a casa, onde era o lugar deste, Grixó de Esternandi, que é onde están as minas de Berilón. levábamos 20 minutos, pouco máis, verdade, a mina. Sí, exactamente. E non pois eu pondo fun, casa me levaría 2 horas. Porque naquele momento non había estrada e había que dar toda a volta por Padreiro ou pasar polo monte que lle chaman os Pasos do Rubeiro. Claro. Sí, ó. Bueno, pero despois... Perdádeme un segundo, Marcial, que estamos vendo fotografías ben fermosas, fotografías hai tempo. Non sei se ya podes poñer, compañeiros, aí na pantalla. Ti quen és desta fotografía? Non sei que tal vas de vista, María. Mira, a foto que está aí de frente. Ou Xosé, ti sabes quen é quen? Quen é quen? Pois creo que é mellor que me explique ela, Yeah. Quen és ti nesa foto? Cal Aí, a delas ver se é? vemos mellor. Quen és desa foto? Pero ali non vexo. Hai 2 nenos e creo que debe de ser a da esquerda, non? Desde aquí non vexo. Xa. A ver, que achegamos A un ver, pouco espera máis o un momentito monitor. aquí. Velo aí. Ve la foto? Ver agora? A ver se vai ser foto de outra familia calquera. Sí, a saber. Pero digo eu, María, que podías Non dedicarte conocen ás quen. dúas cousas. Podías te dedicar ás vacas e de noite a roubeta igual. Non, non. Non. Entón, se quedaches coas vacas é que aí ganábase máis. Eu, dende que me casei, atendín ás vacas, atendín o meu traballo, tiña 2 patróns, tiña meus cuñados, e para min todos eran santos. E dixeme meu sogro, ven para aqui, minha santinha, ven para aqui, ven por aqui. Aí vamos trabalhar, ele nunca me chamou pelo nome, sempre minha santinha. Essa cara reunia com os filhos, ou comigo não reunia, nem palavra. Eu tinha uma mesa assim, tinhas uma lareira, chamavam-lhe uma lareira para botar lenha. E o teu marido traballaba tamén na casa, coas vacas, supoño. Trabalhava, sim. Cantos fillos tivestes? Tuve 4, é morrinho de 17 anos, 17. 4 que hubo que sacar adiante a base de traballo. A base de trabalho. É de 17 anos, caiu dunha bicicleta e morreu. Cousas, golpes da vida, non? Pero aínda así a alegría non a perdiches, porque cantos anos tiñas cando empezaches a tocar a pandeireta? Ai, bueno, eu cando empecé a tocar a pandeireta na miña mocidade, tiña 15 anos, ainda nos tiña. E aínda sigue. E sigues tocando, eh? E íbamos para o baile, e sabes que facían? Que? Íbamos para o baile, eu máis unha patrona, era a Aurora de Mincuchó. Ai, sí, sí. E íbamos para o baile, e ela era moi boa, podia ser miña abuela. E ela tocava a pandeireta e dizia-me, ela, bem a tocamos. E tocava-nos. E as outras que faziam? Agarravam-se assim ao almoço, e nós que tocávamos. Pois elas nunca tocavam um baile. Ah, xa. Elas tocar não sabiam. Elas só queriam estar agarrados aos moços. Claro. Elas querían que vos tocasedes a pandeireta mentre elas tocaban o bombo. Me tocaban no bombo, mala bomba. Mira unha cousa, Era María. unha maneira de lijar de outra maneira. Tamén é certo, eran as cousas de antes. Cada máis. María, estamos la vendo aí tocando a pandeireta, maravilloso, con moita xente, pero antes vía tocando a pandeireta en riba do tractor. Ainda tedes o tractor? Temos. Pero ti xa non Temos vas no dous. xa non vas no tractor. Eu no trator vou cando non me vean. Como? Pero vamos a ver, pero como vai a andar? Conduces no trato? Mira, o meu amo marchaba. E depois disse-lhe, começando com o trator. Digo, queres aprender? Dime começando com o trator.
E vai eu, a ele iba para o trator e marchava, não? Se a casa ia rabiar, ir na terra ou isso, eu mirava como ele fazia. Ele caminhava de uma marcha aqui, outra. Pero María, non sacaste o carné de trator? Não, nem de corte. Ei, pero non digas que estamos vendo conducindo trator. Non conducirás. Coche non conduces. Não, Porque non tes carné. não tenho, Pero de trator tampouco tes carné, mas conduces. tenho carnet de identidade. Deixa-no na casa. Ya está. En que mañana. Bueno, pero ahora decimos que ahora... Unha persoa que andaba a roubeta e que non lle tiña medo aos vixiantes vai ter medo Ya. deso. Pero María, ahora faime caso a min, ahora xa non colle o trator, verdad? O trator, eu não colho, porque é muito trabalho, dá muitas pernas, já não posso subir, quanto mais colho, eu manejo igual. Vale, non volvo a preguntar. Tan só colles de noite, non? Oxe, ele marchava assim mesmo. Ele cambalteou aquele cacho de terra, da leira minha. Eu não sei. Eu fui. Ele deixava os arados enganchados. Ele marchava. Eu mirava como ele fazia. Assim que dependia mirando como ele fazia. Ele marchava a trabalhar, andava na mina. Eu ia, pá. Pero ti que facías co tractor? Porque el tiñase que dar conta. Vía os arados cambiados. Pero supoño que aparte de andar co tractor e cambiar os arados, traballarías algo na leira. Os arados estaban enganchados, ou un arado ou algo de ferro. E que facías con eles? Cando viñas de volta xa estaba a leira Eu sementada? tiña-lhe enganchado todo o gradado. Claro. Ti soa. É assim mesmo. Quem fui para a linha? Eu não sei quem fui. Seria muito luz. Pero se ainda lle axuda a nora Helena cas vacas a limpar e todo eso. Ela di que non sei que, ainda ten máis forza que nós. Non para. Non para, non ten parada. E ten moita alegría. Axúdelle- Estamos vendo, María, As vacas estão presas, dispensando, estão presas aí a 2 andares. Levam os colhares com elas. Eu colho, dou-lhe esta palanca, já marcham 10 ou 15. Xa, xa. Ela dá-lhe ao outro lado. E que é máis difícil, andar co tractor ou tocar a pandeireta? É melhor tocar a pandeireta. Home, sí. É máis folgado. É mais... Ainda lle das, Estamos vendo aí que non paras. É verdade que tocaches con Xavier Díaz? Con Xavier Díaz, chegaches a tocar? Con Xavier Díaz o... Xavier Díaz, cando foches lá ca de San Salvador, non te acordas que tu veches con Xavier Díaz e estaba tamén Galloso e compañía? E tocou con Xavier Díaz? Tocava a patrona Santa, como eles chamam. Agora meto-me num apuro, non me acordo como se chama ela. Pero tamén é da tua idade. Bueno. Si, tocaron aí. É unha cousa tamén importante, que é unha anécdota, que ela baixaba dentro do traballo, despois dese traballo duro, baixaba tocando a pandeireta, polo ágora abaixo, que ela sabe ben, cando viñas da mina de Berirón co cara a casa. E teu pai estaba todo orgulloso de ti, sí ou non? Viña, colho. Que E maravilla. o teu sobrinho, Xosé, está moi orgulloso de ti e de conseguir que foses cantar por aí adiante, por algunhas festas, pero está moi triste porque non foi quen de levarte a tocar na vosa parroquia. Por É qué? verdade. Por que non queres tocar na túa parroquia? Eu... na minha parroquia non... Pero por qué? Tinha ali xente que me dói. É iso que ten que ver. Ai, non, ali non hai para que me leven tocar. Pero a que xente te refires? Veciños ou... Tinha ali o homem, teño filhos. Filho, Pero no cemiterio. por eso ali non quero ir tocar. Bueno, hai que Ali respetarlo. non. Bueno, pois se non podes tocar na túa parroquia, gustaríame que tocases algo aquí, Pois por outros sitios toquei, E aquí tocarás algo tamén. Aquí tamén toco, colho. Aquí sí. E cantar, Veña, cantas queremos tamén. escoitar a María. Eu canto, entre que podo canto. Sí? Pois veña. O que pasa agora é un pouco. Que vas cantar, a ver? É o que sei. Algo haberá que cantar. Te la pandeireta aí? Aí está, supoño, non? Teño pandeiretas por pandeiretas. Oh, que bonita a bolsa, Aí con María e todo. Podo abrir? Maravilla. Con permiso. Sí? Podes, non roubo os cartos que están dentro. Ainda tes, Estes foron da roubeta. Están aí escondidos. Tócanos e cántanos algo, María, por favor, que queremos escoitarte algunha cantiga. Quero tocar. Sí. Ruatica ruare,
los solteros, pésame porque casé. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 la. Amante mío del alma, que no me quieres a mí, porque no me desengañas. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 la. O meu pano da cabeça xa le caiu a pintura, así le caia nos ollos, xa cantando me marmura. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 la. Que maravilla, María. Dade un aplauso fortísimo a María. Xosé, ois, moitas grazas, porque insistimos, Xosé veu aposta dende Suiza para poder traer a súa tía, o quen anda aí, e nós estamos encantados de que nos visitases, pero sobre todo presentarnos a María, a túa tía, porque dende logo que é tremenda e ten historias que ben paga a pena escutar. Ten moitos anos. Ten. Ainda estás como unha de 15. Efectivamente. Está no mellor, está no mellor. Xosé, foi un placer achegarnos ata Suiza, coñecer as historias que coñecemos, estar ali uns minutos contigo, que chegaches á última hora, pero digoche unha cousa, mereceu moito a pena, sobre todo por coñecer a túa tía hoxe, por ter a oportunidade de coñecer unha historia tan bonita e tan dura como a propia vida como a de María. Grazas por traernos. Eu, grazas a vos, porque eu penso que a xente hai que rendirlle homenaxe, recoñecela, tanto artísticamente como personalmente ou non, de outro xeito profesional cando está en vida. Pouco sirve despois. Eu sei que lle facía moita ilusión, e sei que te seguía a ti. Por certo, cando do directo non te recoñeciu porque escoitaba mal, e así que se dou de conta cando te viu nas imaxes se quedou toda contenta. E, por certo, ela pensou que iba a outro lado e traémola aquí enjañámola hasta o último. Pensaba que iba para o lugar ou algo. Exactamente, porque xa ten unha experiencia con gallos. Porque unha da parroquia. E iba para o sitio onde ela non chava na rolada. Blalalo, non? E vai, dixo uma nora. Tens que ir cortar o pelo. Armar-me as do demonio. Bueno, vou levar. Vamos logo. Bueno, agora comede. Como plato diante. Estaban tapurando, claro, non sabías por qué. Estaban tapurando, María. Estaban te Pois liando. era para esto. Era para esta Como sorpresa. plato diante, que non, Claro que nesse sí. caso, Xosé, Pero mereceu a pena vir, non teño por onde collele. bueno, non se fale. Mereceu a pena vir. Pero estás contento ou non de vir ao programa? Estou. O vas estar E contento non te ahora. importou que che Non. enjañara un pouquiño? Tía, mas ela foche os da mentiras. Aí está. Bueno, non pasa nada. Eu, se me pedides dar un saúdo, se temos que Sí. descansar, quero saudar especialmente a miña familia, aos meus veciños, tanto de Xoa de Esternande como de Boaña de Arriba, que somos pequenas parroquias, pero aí estamos, e, sobre todo, a comunidade galega residente na Suiza, que somos moitísimos, e oxalá veñades outra vez facer un programa como a debido. Por exemplo, no mes de maio hai a festa do Centro Galiza Certa de Dermón, e Eu por que máis non, somos que son sempre Veña. camariñas. Se Pues ahí podemos, estaremos. ali estamos. María, dame dous bicos, Gracias, María. porque eu Gracias, si son José. admirador teu. E como a María lle gusta Pero moito a máis música, somos hoxe temos claro. Operación Orquestrón. Pero somos Raquel, amigos, está de listas claro. ya.